Eu creo que as letras galegas, as pandereteiras, ten esa dimensión de poder ter un calado moi importante nas xeracións máis novas e ademais creo que é unha xustiza histórica. Creo que se cumpliu cunha débeda histórica que tiñamos con todas esas mulleres creadoras que foron anónimas e non estiveron recoñecidas. Bueno, a mí me parece unha maravilla, o sea, un recoñecemento, pois eso, toda unha traxectoria de mulleres que souberon crear, conservar e transmitir. Que por fin se recoñece no nome de 6 persoas, pero realmente está recoñecendo o labor que fixeron tantas persoas durante séculos. Que xa era hora, non? De que se recoñecera a xente pois a labor que fixo. Que correcta eres, pois a mí non me parece nada ben. Pois a mí sí. Sí, pois a mí non me parece ben porque estamos equiparando a labor de todo un pobo ao longo de séculos coa labor dunha persona nuns cantos anos. Eso non é para nada xusto. Foi unha reacción complexa. En principio non me pareceu ben porque resumir toda a tradición oral e todo o que é unha grande parte da nosa identidade nun solo aspecto, que son as cantareiras, moi importante, por suposto, pero resumir aí non me parece correcto, porque había cegos, había gaiteiros. Pero despois, remoendo, pois pareceme ben, porque aquí está a esencia, é dicir, aquí está un baile que se baila para disfrutar. Cantan guturalmente, cantan como nós sentimos cantar. Gustoume tamén que se personificara, non, en nomes concretos, porque moitas veces falase do anonimato, da transmisión oral, pero está constituída por persoas, claro. Non cambio un minuto do que eu vivín con ela por todas as homenaxes e todos os premios da Real Academia. Entre os hermanos que nos reunimos así, por lo menos decimos, pues mira, recoñecen algo do que facía. Creo que debemos de tomar esta designación destas mulleres como unha representación de todas as cantareiras que hai en Galicia e incluso de todos os cantadores tamén. E isto é como cando é un jordo da lotería que está moi repartido e que a todo mundo lle toca cerca, como que a xente vive máis de preto, non? Como que pode ser que a todo mundo lle toca un pouco. Sí que vexo que a xente está super ilusionada e que para moitas informantes coas que falei é un motivo de orgullo verse representadas. Queremos que esta festa se entenda como unha festa plural e de todos.